unha exposición moi especial porque a fago como pai e porque sempre teño ganas de expoñer, de expoñer a obra nova. Moita da obra que hai aquí do 2014, hai 74 pezas que están feitas co motivo expreso de felicitar ao meu pai polos seus 74 cumpleanos. Chegou o momento que se le un bo escultor. Eu estou como escultor terminando, ele está empezando, estamos no camiño, entón decidimos ir xuntos en unha exposición. Acordamos que ele, en que estemos xuntos, ele en unha sala e eu en outra, e que se vexa a trayectoria de un e de outro, e ao mesmo tempo haxa unha conexión, porque hai obras dele que recordan as miñas non as recordan as dele, porque eu estou antes, pero hai unha comunicación escultórica. As obras do meu pai e as miñas son, efectivamente, teñen un aspecto distinto, aínda que hai influencias do meu pai nas cousas que eu fago, influencias vitais e influencias profesionais, pero as diferencias son conceptuais e son xeneracionais, eso é inevitable, non? Que cada un colla unha senda diferente. No caso do meu pai está trazada desde hai máis de 50 anos, na miña bastantes menos, e eu o que trato de facer é unha escultura contemporánea que teña que ver con o meu tempo. A miña trayectoria, a miña forma son poéticas, as do meu fillo son narrativas, quer dizer, hai a construcción del é narrativa e eu poesía, entón hai unha comunicación entre os dous. Traballo co que hai, é dicir, co que teño, co que se me presenta, con calqueira material, porque limitarse a un solo é unha limitación personal tamén. A liña principal da miña obra é o amor que sinto pola escultura e a transformación dos materiais, que eu os utilizo sempre para contar historias. O título da exposición é Narrativa breve, porque cada peza condensa un pequeno relato que o espectador descubre a través do título, a través da observación da peza, e tamén vai fiando cos outros relatos que hai aí, non? As miñas pezas de certos tempos, de certas fechas, de certos tal, vexo a miña trayectoria escultórica, un recordo, é repasar tempos. Ainda non sei se terminarei o camiño, porque ainda non fixen a miña escultura, a que teño que facer. Quer dizer, eu me considero non artista, escultor. Son un escultor. Vivo, estou dentro, o meu corpo é escultura. Quer dizer, que estamos, este son eu. E a escultura estamos metidos dentro. Esta forma saliu de aquí, porque está aquí dentro. O proceso da escultura é
como mito de Ulises, unha viaxe que se fai que compre, sempre compre regresar para poder contala, ¿no? Forma parte do componente da aventura que ten a creación. Esta experiencia expositiva valoro como a exposición máis bonita que teño feito. Espero que poda haber outras máis aquí no propio centro tamén, que poda expoñer de novo facendo tándem como o pai. Non fao por resultados, fao porque o vivo, porque, repito, porque son escultor.